Unha web completa, sinxela e intuitiva. Estas son algunhas das características da xendabarbanza.gal, o portal que vende poñer en marcha a Mancomunidade de Municipios Arousa Norte. Recolle a oferta de cultura e ocio de toda a comarca, non só a programada polos concellos, senón tamén as propostas do asociacionismo e de empresas e entidades privadas. A coordinación entre todo o que son pois a potencialidade de cada un dos concellos, non só das administracións municipales, sino tamén do sector privado e das asociacións a hora de dar a conocer a través deste mecanismo que é a páxina web toda esa fortaleza de actividades que se veñen desenrolando na nosa comarca pois todos os días, todas as semanas e todos os meses. Pódese buscar por concellos, datas ou mesmo por temáticas específicas, permitindo así axustar as consultas e a información a cada perfil de público. Facémolo a través desta ferramenta, desta páxina web, o cual ven divididas, como despois nos presentarán, en determinados espacios ben diferenciados dentro do éxito cultural, desde as exposicións, os actos, as presentacións, a música, teatro, etc. Polo tanto, tamén de cara ao futuro ten a potencialidade de seguir engrandecendo con outros contidos, como poden ser os deportivos, que tamén teñen unha especial incidencia e importancia na nosa comarca. A web deseñada por Domingo Arias xa está operativa e actualizará contidos periódicamente en función dos cambios da oferta de lecer na comarca.